O comezo do curso escolar iníciase tamén as actividades deportivas dirixidas aos nenos. A Escola de Fútbol Sala Terra, na que adestran 12 equipos que conforman a base do Clube Azcar, leva 17 anos formando a súa canteira. Este ano contan con 175 xogadores. As categorías inferiores do Club Azcar comezaron a tempada de adestramento con ganas renovadas. A tempada pasada, un equipo que deu campeón nacional, dous equipos campeóns galegos, outros dous equipos subcampeóns galegos. O nivel quedou, o listón quedou moi alto e, bueno, vai ser unha tempada divertida e intentaremos emular polo menos a temporada anterior. Con esta motivación prepáranse as xogadoras da base. É o primeiro ano que xogo co infantil A, pero xa participei na Liga Galega. Gustaríame ganar os campeonatos galegos e os campeonatos de España, se pode ser. O ano pasado foi unha experiencia moi boa participar por primeira vez en Liga Galega porque había equipos moito máis bons. Este ano o obxectivo é volver a ganar a Liga Galega, pero, home, se gana a Liga Galega hai que intentar ir a polo Campeonato de España, pero primeiro hai que ir paso a paso. A fórmula dos seus éxitos teñena clara. En parte de los entrenadores, el esfuerzo, las ganas de jugar y la intensidad que le pones en el partido. A Fundación Azcar mantén un convenio coa TIC que facilita o seu traballo de cara á promoción do deporte base. A posibilidade de poder gravar os encontros das nosas categorías inferiores, actividades que desenrolamos durante a tempada, como pode ser o torneo de Navidad, festa de fin de temporada, campus, clinics, pois a verdade é que é un soporte importante. A Fundación TIC facilítanos esa oportunidade de poder seguir ca nosa labora semanal de traballo de grabación. Na grabación de partidos e outras actividades deportivas participan alumnos e becarios da Escola de Imaxe e Son de Lugo. A pasada fin de semana, Lugo celebrou unha concentración moteira que promoveu a Asociación Riders co fin de recadar fondos para a construción dun hospital materno-infantil no Nepal. A xuntanza solidaria incluíu actuacións de grupos musicais de Lugo e Ferrol. A concentración comezou cunha ruta ata Portomarín. Esta é a primeira actividade organizada por Riders Lugo, unha asociación que naceu hai apenas 2 meses e a que pertence unha dúcia de socios. Pretendíamos salirnos un pouco fuera de los cánones establecidos de las concentraciones de motos, en el sentido de hacer algo un poco más cultural, promoción incluso de los grupos musicales lucenses y bueno, pues darle a la gente una oferta distinta a lo que se hace en otras concentraciones moteras puras y duras. Moteiros de toda Galicia sumáronse á iniciativa, ca que, ademais de disfrutar da festa da música, puxeron o seu grande área para esta causa benéfica. Os 10 euros da inscripción destinaránse íntegramente á construción dun hospital en Nepal. En general me parece unha buena iniciativa, ¿no? Todo lo que sea recaudar y ayudar a la gente en general, pues muy bien, claro que sí, ¿por qué no? Podendo axudar un poquinho, pues oye, sempre vas a pasalo ben. Nos a pasalo ben e axudar. Estupendo, porque por lo menos si se puede hacer algo, pues que sirva para algo, ¿no? Todo lo que nos movemos por Galicia ou por donde sea, ¿no? Pero non só os moteiros. A festa estivo aberta ao público, que tamén contribuiu á iniciativa cos 10 euros da entrada. Hoy vengo como público a disfrutar de la música, de la acampada y pasar un fin de semana bonito aquí en Lugo. Comentaron en casa allí algo de que había algo de esto y nos acercamos, el día estaba bueno y se prestó. A nota nostálxica puxo ao recordo lucense Juan Manuel López Mella, un dos mellores motoristas galegos da historia. A nivel España, estaba aí en el Campeonato de España, incluso hay 4 subcampeonatos de España y 2 campeonatos de España con esta moto. Y a nivel mundial, pues llegó a estar el mejor piloto privado del Mundial de 500. Hacer tercero un campeonato del mundo de Superbikes, que fue el primer piloto español que hizo un podio en el Mundial. Amigos e compañeiros participaron na homenaxe que contou ca moto na que López Mella competiu ata a tempada 91-92. Era casi como un hermano, porque echamos muchos años por todos lados. A nota musical puxeron a 5 grupos de Lugo e 2 de Ferrol. En Lugo nos suelen hacer cosas así y nos parece genial pues por todo lo que representa, porque es benéfico, o sea que hacen hospitales para Nepal y nada, nos parece genial porque estamos con todos estos grupos
que son de los más importantes de Lugo y, bueno, para nosotros, que es nuestra primera experiencia, pues genial. Varios bolseiros da Escola de Imaxe e Son participaron na grabación do DVD que recolle todos os actos e que se inclúe no convenio de colaboración de Riders ca Fundación TIC. Deixámolos coa mostra dos cartéis que veñen anunciando o San Froilán desde o século XIX. Se achegan no Centro Sociocultural Uxío Novoneira poderán ver o máis antigo que se conserva, que é das festas do ano 1879. Con este repaso gráfico pola historia das patronais de Lugo, despedímonos. Que disfruten do San Froilán. Grazas por nos acompañar. Sometimes doubt him. He just snoots and snoots and snoots and snoots and snoots and snoots.